Chámase Andrés Osorio. Son o administrador do Hospital Real. De algún xeito eu tamén creo que o sheriff do hospital, o tipo que intenta que nas paredes do hospital as cousas funcionen como teñen que fazer, como funcionar, sendo un tipo moi estricto, severo, pouco duro e terrible, ás veces case pedregoso, aqueles homes galegos recios, un pouco toscos, ten un xeito elástico de entender o exercicio da xustiza, ¿no?